O trato de Endesa con as Pontes é un desprezo. Paise non deixa nada. Son os ciclos combinados mentre os precise o sistema energético. Non hai ningún investimento real. Non hai creación de emprego que realice a propia Endesa. As administracións só se moven cando nos mobilizamos. Aquí non hai transición, aquí hai demolición, aquí hai a reconversión tradicional, clásica, que leva a ruína ao pobo galego, e nesta ocasión estamos vendo como os gobernos, tanto o goberno da Xunta, o goberno español, como o Concello das Pontes, están participando de alguna forma coa súa inacción en que o calendario que está executando Endesa non teña ningún tipo de oposición. Logo de anos de extraer beneficios nas Pontes, Endesa deberá, cando menos, ter un compromiso real de non afectar en nada o emprego local. Si este pobo avanzou algún día, se conseguiu servicios públicos, foi con movilizacións. E hoxe facemos o que fixamos sempre, o que aprendimos hai dúcias de anos. Non se pode dar o paradoxo de sermos a primeira empresa instalada para mitigar o peche da mina e agora ser a primeira empresa que pecha ante o fin forzado políticamente da central térmica de carbón. Somos un pobo industrial dende hai moitos anos. E, lóxicamente, ao comercio aféctalle todo o que lle pase á industria das Pontes. 4 anos de escoitar sempre o mismo discurso dunha transición xusta, mas non vemos por ningún sitio dita transición. Alguén debería explicar onde van os nosos 1400 megavatios da central térmica. Pero o que xa non serve é seguir calados e parados. Veciños e veciñas, viva as Pontes! Ánimo e sempre adiante!